Sí, hola, hola. Moitas gracias, moitísimas gracias, moi amables. Estamos encantadísimos de que recolleredes os convites gratuitos e que viñerades. Eso é, guau, eso é... Gracias. Estoy moito da Coruña. Bueno, nada, estamos encantadísimos de abrir este ciclo de Maio Jazz, organizado pola Deputación. Estamos super felices de poder amosar o noso último disco, Sete Visións, nunhas condicións extraordinarias como é neste teatro maravilloso. Aquí tivemos a oportunidade de presentar o noso anterior disco, Seis Mulleres, nun espectáculo visual que viña a Laura Iturralde facendo proxeccións e, bueno, pois eso, que sempre que pasamos polo Colón, pois somos un poquinho máis felices cada vez. Entonces, bueno, para que non saiba de onde vimos nós, pois nós somos un RA, residimos en Santiago, pero temos familia na Coruña. Vale, nada, levamos 22 anos xuntos, que diredes vos imposible, co ben que están, como van a... E sí, o sea... Estamos increíblemente ben, é a verdade. Pero levamos 22 anos xuntos. Xa son 7 discos, este é o séptimo. E para este disco, o que empezamos a pensar antes de que viñera todo isto que veo, a pandemia, ahora a guerra... Entón estamos aproveitando para facer as presentacións antes de que veña o apocalipse zombie, que virá ahora xa en breve, que é o que nos falta. Empezamos a pensar antes da pandemia que nos apetecía traballar con conceptos, bueno, coller moitísima distancia, intentar alonxarnos o máximo posible para coller perspectiva
e dende ali mirar e analizar, non, cousas que nos estimularan para transformar en música. Igual collimos demasiada distancia e se nos foi un pouco a man, pero bueno, o resultado é este disco que ides escoitar hoxe. O primeiro tema era unha reflexión, chamase Asuán Alexandría 7 graus, e é unha reflexión sobre este traballo que fixo Eratóstenes 300 anos antes de Cristo, con un amigo matemático, un en Asuán e outro en Alexandría, espetaron dous paus ao mesma hora, ao mesmo día, e cas diferencias de graus que había entre un e outro, a 800 kilómetros, decidiron que a Terra era redonda e que medía 41.500, o sea, é dicir, 300 anos antes de Cristo, dous colegas matemáticos con dous paus deron ca cantidade exacta, non? É un feito que nos asombrou moitísimo, non? Que nos encantou, nos pareceu tan lindo, non? E tan científico, non? Que nos, bueno, fixemos este tema. E isto que acabamos de tocar era un tema que se chama Periferia Universal, que reflexiona sobre un feito que conto moi brevemente porque é maravilloso. Resulta que nós, bueno, en Galicia estamos na periferia de España, non? Isto é, vamos, igual os de Coruña non os sentides así, porque vos tendes unha autoestima maravillosa, non? Pero quero dicir que sí, que somos periféricos de España. España é periférica en Europa, Europa xa é periférica, non? Neste mundo. A Terra é periférica no sistema solar, o sistema solar é periférico na galaxia a que pertencemos, pero é que a nosa galaxia é periférica no universo. Isto non sei se sodes conscientes, pero é así, non? Entón nos pareceu un xogo de periferias tan bonito que nos reconciliou con nunca estar no centro do que sucede, sino sempre estar nas periferias, non? Entón fixemos este tema que se chama Periferia Universal. E agora, imos seguir, xa intentarei falar menos e tocar máis. Imos seguir con un tema que quere reflexionar sobre estos fíos invisibles que regulan todo a todas as escalas, ¿no? Estas forzas que nos regulan entre todos nós, entre as cosas máis pequenas, todos os seres vivos e incluso os planetas e as galaxias. Este tema chamase As forzas gravitatorias.
Moitas grazas. Moitas grazas, moi amables, gracias. Bueno, pois nada, outra das nosas visións que está no noso disco, que por certo poderedes adquirir no posto instalado no hall de teatro, se queredes. Outra das nosas visións foi, non queríamos deixar pasar por alto esta especie tan singular a que pertencemos, esta criatura tan maravillosa e ao mesmo tempo tan contradictoria, que non se sabe se é medio animal ou medio deus. Quixemos facer este tema que leva por nome Sapiens Sapiens.
Moitas gracias. Gracias. Moitas gracias. Bueno, vou vos presentar a Manuel Gutiérrez no piano. Manuel Gutiérrez, the one and only. Lar Legido na batería. Lar Legido. Eu son Xacobe Martínez, somos un Ra. Moitísimas gracias por vir. Gracias. Moitas gracias, moi amables. Bueno, xa facía un tempiño que non viñamos por aquí a tocar, por eso estades tan contentos e que ben que sexa así. Bueno, pois nada, como explicaba antes, deste disco, non, que collimos conceptos moi grandes, moi distantes, e collimos tamén conceptos moi pequenos, non? Gustounos moito, para presentarvos o próximo tema, a próxima visión, gustounos moito unha imaxe que explica que realmente bueno, supoño que a maioría dos que estades aquí facedes meditación habitualmente, estades ao tanto de, bueno, pois sabedes que unha das portas de entrada ao universo está dentro de nós, non? Nós a nivel atómico temos máis, o que sobre todo temos é espazo, non? A nivel atómico realmente somos universo, somos nada, somos espazo, non? Isto que parece increíble é certo, non? De feito, bueno, os grandes maestros da meditación pois entenden que a porta de entrada ao universo está dentro dun mesmo, non? Entón dixemos, guau, tío, pois facemos isto con un tema. Claro, o bo que ten ser músico e non ser, por exemplo, cardiólogo ou enxeñeiro da NASA é que ti podes iniciar aventuras e dá igual se saes accidentado ou se saes victorioso, non? Da igual, non? Porque, o sea, sempre saes victorioso, non? Ainda que te estrelles. En calquera caso, este tema que ven agora, que se chama O Espazo Interior, pois foi un dos temas que máis nos costou decidir como presentalo, non? Entón decidimos que a única forma de presentalo era presentalo cada vez distinto. Entón, bueno, pois nada, convidamos-vos a acompañarnos deste viaxe aos nosos espazos interiores. Gracias.
Bueno, moitas gracias, a verdade que... Bueno, nada, non sei se sabedes que nos somos moi afortunados porque comezamos hai moito tempo, eu que sei, comezamos antes de YouTube, incluso. Digo, sona flipante, pero sí, comezamos cando non se sabía como se sacaba un disco de jazz en Galicia. De feito, os nosos dous primeiros discos están con un selo de música experimental que había en Santiago e outro en Euskadi. Bueno, as cousas foron cambiando, ahora temos os últimos 3 discos os sacaron un selo de Nova York, un selo neoyorquino. En marzo pasado, a Asociación de Festivais de Jazz de España decidiu darlle un premio a Sun Ra como mellor banda consolidada de jazz 2022. Eu que sei, que quería decir que somos moi afortunados. Tivemos a ocasión de estar facendo isto, pois de abaixo arriba, de arriba abaixo, estivemos en Asia, estivemos en Centroamérica, estivemos en África, estivemos en moitos sitios. Ahora, como aquí non nos trataron en ningún sitio, o sea que... É verdade ou non é verdade? Estou mentindo? Nada. Bueno, nada, imos seguir tocando outro tema máis. Estamos chegando ao final desta viaxe maravillosa na que nos estades acompañando. Bueno, e collíamos eso, non? Cousas pequenas, cousas curiosas, cousas que nos motivaban, cousas máis abstractas. Na búsqueda de conceptos ou de visións estimulantes, non? Para facer música, pois atopamos unha medida de tempo que nos pareceu maravillosa, que é o tempo que pasa, sábese, isto é acojonante, non sei que alguén mo explique, pero sábese o tempo que pasou dende o Big Bang hasta que se conformou o planeta Terra. Sábese, non? E sábese que son 13.700 millóns de anos. Entón nos dixemos, bueno, pois con esta distancia, con este cacho de tempo podemos facer un tema. Entón fixemos, pareceunos bonito facelo. Fixemos este tema que se chama 13.700 millóns de anos despois.
Manuel Gutiérrez, piano, Manuel Gutiérrez. Lar Legido, batería, Lar Legido. Eu son Xacobe Martínez, somos un Ra, moitísimas gracias. Moitas gracias. Bueno, pois nada, imos ir rematando o concerto de hoxe. Sabedes que todos os domingos deste mes ides ter jazz e cousas interesantísimas feitas aquí, ou seja que, nada, apoyemos estas iniciativas que son fantásticas e a nos axúdanos moito. Imos rematar ca séptima visión, un tema que sempre tocamos ao final, aínda que no disco é o primeiro tema. É un tema que está inspirado nunha constante que eu creo que nos conecta a todos os animais e todas as especies que habitamos este planeta dende os inicios da vida, non? Que o astro rei, a gran estrela solitaria, o planeta, a estrela sobre a que xira todo, os ciclos da vida, todas as civilizacións coincidiron en darlle unha divinidade e unha identidade, e nós, sin querelo, resulta que o levábamos no nome dende hai 22 anos. Este tema chámase Ra.
Bueno, moitas gracias, Normalmente diríamos, temos que comprar un piso en Coruña. Pero algúns de nós, pois xa temos familia. Entonces, bueno, como aparte hai aquí familia, teño, bueno, un irmán, a súa parella, teño cuñados, teño sobriños, sobriñas, pero, bueno, imos dedicar este bis, un tema do noso primeiro disco, un tema que no seu día adiquei a miña avoa, pois vou dedicar hoxe a unha das avoas dos meus fillos, que é a miña sogra, que ten que estar por aí, chus. Hoxe xa que este bis para ela.